Primeira folga indefinida no sector da Administración de Xustiza en Galicia. Neste 7 de febreiro comeza esta folga coa que levan ameazando durante varios meses. Os sindicatos agradeceron esta mañá o seguimento da mesma, que en Pontevedra chegou ao 94%. Os 7 sindicatos que convocan esta folga indefinida teñen claro que a Xunta de Galicia é a única responsable de chegar a este punto. Aquí se supera el 94-95%, en Pontevedra capital está todo paralizado. Las repercusiones a nivel de la ciudadanía, a nivel de la abogacía, a nivel de procuradores van a ser brutales. Pero es el único camino que nos han dado al no querer negociar en absoluto. Al habernos sacado del Consello Galego de Relacións Laborais, en el que estábamos realmente negociando, directamente a mesa, al levantamiento, a unas ofertas después de 3 días de huelga que son ya insultantes, es como escupir a la cara de los trabajadores. No nos han dejado más remedio que seguir la huelga general. De momento isto pinta. O que queremos é negociar. A Xunta de Galicia está dicindo que quere negociar, pero non nos convoca a ningunha mesa de negociación. Nós o que queremos é negociar. Eso que quede claro. A que non quere negociar é a Xunta de Galicia. Así o demostrou nas últimas reunións, donde xa non é que avanzáramos, senón que retrocedemos. Estes sindicatos tamén teñen claro que é a Xunta que ten que sentarse a negociar. Preguntados esta mañá sobre as declaracións de Núñez Feijóo no Parlamento de Galicia, onde dicía que coa proposta da Xunta pasarían a estar entre as 11 comunidades mellor pagadas, dende os sindicatos teñen claro que o goberno galego, unha vez máis, minte. Vamos a ver, a indignación que nos provocan esas mentiras é o que provoca que o seguimento da folga sea do 95% aproximadamente. Eso é tan mentira como outras moitas mentiras que se están a difundir nos medios por parte da Xunta de Galicia. Por que mentira? Os datos reais son os seguintes. A Xunta de Galicia ofreceu unos 0 euros para o ano 2018, 25 euros para o 19, 20 para o 2020 e 20 para o 2021, de media. Eso implicaría uns 60 euros para o ano 2021. Temos comunidades autónomas que teñen un complemento autonómico de 500 euros máis que Galicia. Somos corpos nacionais. E con respecto a ser dos peor pagados a nivel nacional, eso é tan fácil como coller unha tabla onde se demostra que Galicia é a penúltima en canto a cantidade de complemento autonómico transitorio. Dende estas centrais, que representan os traballadores, din que eles non piden un aumento do salario nun 16%, como afirman dende a Xunta de Galicia. Eles o que demandan é unha equiparación salarial. Pedimos a equiparación cos demais territorios do Estado, a non discriminación e igualmente pedimos a non discriminación sanitaria tamén, que implica que nos demais territorios non se desconta por estar enfermos en certas enfermedades, por exemplo, para que o cidadán entenda unha gripe. En Galicia nos descontan o 50% do noso salario, cando xa de por sí é inferior a outros territorios. Unha mensaxe clara a que queren enviar nesta xornada á cidadanía. Por parte de la Administración es que nosotros lo que queremos es una subida salarial. Nosotros no es subida salarial, lo nuestro es equipararnos al resto de los demás funcionarios de otras comunidades autónomas, porque somos el mismo cuerpo nacional, hemos aprobado la misma oposición y pasado los mismos sacrificios. Dende estes sindicatos lamentan a actitude inmobilista da Xunta, que ante este problema, tendo en conta que o goberno galego non prevé ningunha negociación, con todo este paro e esta folga se manterá dende hoxe de maneira indefinida na Administración de Xustiza. Cartiños teñen de máis, solo para os altos cargos, para a xustiza ni un can.